saliendo de Vigo por Pontevedra, Vilagarcía, sin entrar en Santiago, desviándose en Angrois en dirección a Ourense, co cal se estaría aforrando una hora de tempo os viaxeiros de Pontevedra sobre a duración actual da viaxe. Pasaría a ser, con iso, de 5 horas e 3 cuartos. Parecenos un aforro importante, non ten custo económico algún, e sería moi razoable, pois, polo menos, un deses servizos diurnos que unen Pontevedra e Madrid, pois que pudese beneficiarse da liña de alta velocidade. E que conste que, para evitar insinuacións de favoritismo, que facemos esta proposición antes de que se confirmase onte que Marea Pontevedra vai ter dúas compañeiras, e Marea de Vigo unha compañeira máis nas próximas Cortes Xerais, e polo tanto van se ver na obriga de viaxar con moita frecuencia a Madrid, cosa que tamén terán que facer outros compañeiros de partidos representados nesta corporación, coa satisfacción especial no noso caso de que por primeira vez na historia de Galicia imos dispoñer de grupo parlamentario galego no Congreso dos Deputados. Había un único precedente distante, xa remoto, coa pequena minoría galega das Cortes da República, na que estaban Ramón Suárez Picallo, Ramón Otero Pedregallo e Castelao, que, por certo, vivía a 200 metros da estación de Camiños de Ferro de Pontevedra. Pensamos que é unha iniciativa que se vai beneficiar moita xente de Pontevedra, porque, fundamentalmente, esa conexión de Pontevedra e Vigo, que é unha área de 500.000 de persoas, pois é aos que vai beneficiar, non? Estamos reducindo o tempo e facémolo competitivo a respecto das vías en avión. Moitas gracias.